O meu pai prácticamente foi mariñeiro toda a vida tamén. E daquela era o que había, aquí no pueblo era o que había, non había máis que o mar. E eu na casa vía que eran os 7 irmáns, e ganaba o meu pai solo, a máis meu irmán. E non hubo máis remedio, aos 13 anos e medio, pois, túvoseme por salir da escola para ir con tío ao mar, que comprou un barquiño, e máis un socio, díxome se iba ao mar, e aos 13 anos e medio fui para o mar. Prácticamente daquela, polo menos os da miña edad, todos somos mariñeiros. Pode haber algúns casos que puderan estudiar, pero moi poucos, entendes? Daquela moi poucos casos, porque a maioría dos pais tampouco tiñan os posibles para poder dar estudios ao fillo. A vida laboral no mar non tes horario, entendes? Eu daquela, cando empecé, pois, sempre co patrón que fun, pois, igual salíamos ás 6 da mañá para o mar, e un día viñas ás 4, outro día ás 5, outro día ás 3, outro día ás 7, todo dependera do peixe, do estado do mar, e a besura que pudera escoller os aparellos. Eu digo que todos os traballos son duros, todos. O que pasa co do mar é un pouco, vamos meter que é un pouco máis peligroso. Pero despois, a xornada levanse ben, levanse perfectamente. É como eu penso que é máis duro mira, o do albañil. Digo-xe sinceramente. Pasa con nós o que chegaba a decir, é algo máis peligroso, e é duro tamén, porque tens que estar 10, 12 horas, cando hai un pouco de mal tempo, estar nunha embarcación 10 horas, ou 8 ou 12 con mal tempo, aí faise duro, claro que se fai duro. Daquela salíase co cubera. Un día como hoxe, mira o vento que hai, e ibas ao mar igual. E claro, con 14 anos mirabas así na proa, vías aqueles golpes de mar, e dicías, romperán, non romperán. Sempre tiñas aquele resquemor de dicir, se rompa a bordo, lévanos a todos. Pero, por suerte, pois, non houve problema, estamos aquí. É claro, é algo peligroso, é o mar peligroso, non cabe dúda que é. Naquela época ganábanse cartos. Ganábanse cartos porque hoxe en día, e sigo dicindo, eu hoxe en día tuve semanas daquela de partir máis cartos que agora. Estou che falando de 30, 40 anos, ou 40 e pico de anos. E xa daquela se ganaban a pasta. Tiñas semanas de 10.000, falamos de pesetas daquela, como as tiñas de 30.000, como as tiñas de 20.000, como temos incluso 3 semanas de 50 e 60.000. Que daquela non se ganaban en terra no sueldo, que na mercante igual ganaban 18 ou 20.000 ao mes, entendes? Despois que saíme temprano, xa che dixo, a miña muller tiña 17 ou 19 anos. E pois un día falando así, estaba co final do meu cuñado aí, falando na casa, dixen, vou comprar un barco. E comentei a meu pai, mas a meu irmán, se querían entrar na sociedade. E dixeronme que sí, que querían entrar, e compramos o barco de meu cuñado. Ele estaba facendo un novo, nos quedamos co barco de meu cuñado. Foi o patrón maior, e agora que creo que levo 9 anos, vou para 10. Pero aqui na confradía, pois, levo 30 moitos anos. Eu entrei na confradía sendo unha criatura, con 19 ou 20 anos xa estaba no cabildo. Como patrón maior é o que ten que levar todo, todo, entende? Ti o secretario, ti tes un bo secretario, non tes problema ninguno. Nós aquí, por desgracia, ou por suerte, digo, temos un patrón, un secretario con a maravilla que se encarga de todo, pero a responsabilidade vai en riba de ti. Ti tes que firmar papeles, ti tes que... calquera detalle que haxa, van vir en riba do patrón maior, entendes? Ti tes que ver que a cousa vai ben, sabes que vai mal, tes que dicir, oi, mira, isto vai mal, temos que cambiálo. Temos que buscar a forma de que os barcos venden aquí. Nós cobramos un 5% por vender, por darlle todos os servizos que hai, todos, damos servizos de grúa, de hielo, de carro varadero, temos todo, non? E eles, pois, venden aquí, e veñen aquí, e queren o papel que lle faga falta, o secretario, encárgase de facerlle todo e tal. E iso, pois, nós cobramos un 5%. Pola venta, claro, que hai que ter un home abaixo que ten que vender, que nós aquí antes vendía a confradía, ahora temos unha vendeduría. Temos unha empresa que vende a parte. Nós reclamamos o 3%, que é o que tiña a confradía antes, cando vendía por ela, e o 2% é para a empresa que vende o peixe. Claro, as cotas tamén é moi problemático. Hai sectores de pesca que o teñen bastante mal. Falamos, por exemplo, do cerco, falamos da volanta, que os cupos que dan non son axeitados, entendes? 400 ou 500 toneladas. Ven a xarda, en 7 ou 8 días, acábase o cupo. O problema é que ainda sigues pescando despois xarda, que antes tiñas que tirar a mar. E agora non, que agora, polo tema dos descartes, temos que traer todo para a terra. E a xarda é un peixe que fai como bonito. Ven e marcha, ven, estáche aquí ao mellor un mes, ou 15 ou 20 días ou un mes, e despois desaparece, e pois colles moi pouquiña. Sobre todo, peor ainda a man de obra. Peor que as cotas. Porque hoxe non atopas a nadie para ir ao mar. E aquí nesta confradía levábanos moitos anos que non viñan dous chavales, e agora viñeron dous chavales novos que viñeron aquí preguntar se podían quitar o mariñeiro pescador, non? Facer os cursillos.
E conseguimos facer os cursillos por medio de online, e depois leválos ao examen e tal. Pero dous chavales, desde que eu levo de patrón maior, ahora levo 9 10 anos, son os dous primeiros que vin. Non hai xente, a xente xoven non quer ir ao mar, estudia, dáselle por estudiar, que fan ben, que están dentro do seu dereito, entendes? Pero é como era un puesto de traballo que tes aí, é para sempre. Ao non haber xente, a xente vende a embarcación. E vender os moitas embarcacións por non haber xente. E agora, pois, é o que chegamos a falar, 15 ou 20 personas máis, ou 30 tranquilamente atoparían acomodo nos barcos. O futuro vexolle porque o mar está aí. O mar non é unha empresa que pode pechar mañá decir pecho porque quedou. Ora tamén, temos que respetar. O mar, se respeta, vai estar sempre aí. Vai ser un modo, un empleo e un modo de poder vivir del.